Antonio Fraguas con AT Academy FT Folklore. Antonio naceu nunha aldea de Pontevedra no ano 1905. A súa nai traballaba na casa en as leiras e aprendeu a ler. Ata os 8 anos criouse coa súa nai e non tivo irmáns. O seu pai estaba emigrado no Brasil e era canteiro. Estudou no Instituto de Pontevedra. Foi moi bo alumno na Facultade de Filosofía e Letras en Santiago. Exerceu de profesor, antropólogo, conferenciante e etnógrafo. Difundiu a cultura galega e ocupou a cadeira de castelao na Real Academia Galega. Escribiu numerosos artigos de revistas e libros. Foi locutor de Radio Galega e interveu en lingua galega. Foi director e presidente do Museo do Pobo Galego. Recibiu moitos premios e medallas. Doulle a súa biblioteca ao Museo do Pobo Galego. Finou en Santiago en 1999 con case 94 anos. Fraguas foi un referente do galeguismo e dedicou toda a vida a loitar pola defensa da lingua e da cultura galega. Polo seu labor foi elixido membro da Real Academia Galega e do Consello da Cultura Galega. Coincidindo co 20º aniversario do seu pasamento, este ano dedícase ao Día das Letras Galegas. O patrón chamoume Rosa, Rosa do Xardín Florido. Son Rosa, mas non son súa, son Rosa do meu marido. Benvenida, benvenida, benvenida de chegada. Esa vosa benvenida era che ben deseada. Nin que che pican as mans, para min son amorosas. Tamén pican os rosales e deles salen as rosas. O carabel cando nace, de pequeniño acende. Non hai cousa máis humilde que amor cando pretende. Sementei millo moído na ventana dun ferreiro. Sementei millo moído, naceu un carabeleiro. Eu collín a flor da sexta, que a primeira que ven. Desde que che vin a ti, non amei a máis ninguén. De loureiro a rebordeiro, todo o camiño de char, todos son flores e rosas plantadas por a miña man. Corre auga do meu peito por un cano de marfín para regar esta rosa que teño helado de min. Nena dos cabelos loiros, que lle botas a teu pelo? Auga da flor da montaña que lle chaman tormentelo. Vamos eu e ti, meniña. Vamos eu e ti e eu, vamos eu e ti, meniña, a bañar flor do romeu. Cantarrula, cantarrula, cantarrula naquel solto, coitadiño do que esperas polo que está na man do outro. Algún día era do teu xardín maravilla, agora que vou pra vella son a flor aborrecida. Canta cuco, na rabela do arado. Os mozos que hai agora levan a fuga no rabo. Viva, viva que me axuda, viva que me está axudando. Vivan os señores todos que me están acompañando. A rula bidou, xurou de non ser casada, nin pousar un ramo verde, nin beber en agua clara. Rosa que estás na roseira, deixate estar canxeiriña, vou pa terras de fora, cando viñer serás miña. Eu collín a flor da sexta, que é a primeira que vi. Desde que te vin a ti, non amei a máis ninguén. O cura chamoume Rosa. Eu tamén lle respondín, destas rosas, señor cura, non as teu o seu xardín.